Unha pelexa entre dous mozos no centro de Ribeira sáldase cun deles ferido por acoitelamento. O autor dos feitos foi detido, aínda que nun primeiro momento tentou fuxir. Que tal, saúdos? Ademais, en Ribeira hai 6 novos detidos pola liorta entre dous clans xitanos que se saldou cunha vítima mortal. Falaremos axiña destes asuntos e tamén do desartellamento dun punto de venda de drogas en Vilagarcía. No marco desta investigación foron detidos 4 individuos por un delito de tráfico de drogas pola venda polo miúdo de cocaína e heroína. Dous deles, ademais, foron detidos por un delito de roubo con violencia. O Concello de Ribeira contestará o cuarto requirimento de Portos de Galicia para autorizar a instalación das atraccións das festas no Recheo. Aínda así, dende o Executivo critican as exixencias do ente autonómico, demandando estudos pormenorizados nunca antes requiridos. A segunda gala dos Premios Feroz, que se vai celebrar en Pontevedra, vai ter lugar o 24 de xaneiro de 2026. A data foi desvelada hoxe na presentación dos premios en Tenerife e ademais tamén se debe a coñecer quen será a súa primeira presentadora, a artista Samantha Hudson. Cambados xa conta os días para que o Albariño encha as súas rúas. Do 30 de xullo ao 4 de agosto, a vila celebrará a edición número 73 da súa Festa Grande, convertida nun evento multitudinario e un referente cultural e turístico. Haberá concertos, pasarrúas e actividades para todos os públicos, pero o epicentro volverá a ser o Paseo da Calzada. Ali vanse instalar 42 casetas. E Outes acollerá a comezos de agosto a primeira edición do Máster Nacional de Futbolín. O torneo está organizado pola Asociación Arriola. En el agárdase unha participación dunhas 130 parellas chegadas dende diferentes localidades de Galicia e do resto de España. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos por ese acoitelamento en Ribeira. A praza do Concello de Ribeira foi o escenario esta mañá dun novo suceso violento que alterou a tranquilidade no centro da cidade a plena luz do día. Unha pelexa entre dous mozos de orixe dominicana saldouse cun ferido por acoitelamento que tivo que ser trasladado en ambulancia ao Hospital do Barbanza. Os axentes da Policía Local e Nacional que se desprazaron ata o lugar lograron deter o presunto autor dos feitos, que inicialmente tentou fuxir. Foi trasladado aos calabozos da comisaría de Ribeira, onde permanece á espera de prestar declaración. Non é a primeira vez que os dous implicados protagonizan episodios de carácter violento entre eles. 6 novos detidos no marco da investigación iniciada tras a liorta entre dous clans xitanos que se saldou cunha vítima mortal en Ribeira. As novas detencións producíanse tamén nesta localidade, no poboado da Conlleira, onde a Policía Nacional procedeu á identificación e posterior arresto de 6 homes implicados neste suceso. Entre eles, o presunto autor da agresión con arma branca na cabeza, que tivo que ser trasladado en helicóptero ao Hospital Clínico, así como o conductor da furgoneta que atropelou por primeira vez a vítima mortal, que foi logo alcanzada por outro vehículo. Está previsto que pasen a disposición xudicial ao longo da xornada de mañá venres. Desartellado en Vilagarcía, un punto negro de venda de drogas situado nun domicilio familiar. A operación foi bautizada como Tatú e no seu marco foron detidos 4 individuos por un delito de tráfico de drogas pola venda polo miúdo de cocaína e heroína. Dous deles, ademais, foron detidos por un delito de roubo con violencia. A investigación da Policía Nacional comezou no pasado mes de decembro, grazas á colaboración cidadá e ás pesquisas do Grupo Local de Policía Xudicial da Comisaría
comisaría de Vilagarcía tivose coñecemento de que un piso do centro da cidade estaba a empregarse como punto para a venda e distribución de substancias estupefacientes. O operativo desenvolveuse o 9 de xullo cando se produciron as detencións e o rexistro domiciliario. Os axentes interviron 35 gramos de heroína, 40 de cocaína, 500 de sustancia de corte, 5.500 euros en billetes fraccionados, armas brancas e demais utensilios. Tamén varias pezas de xoiaría. Con esta actuación dase por desartellado este importante punto negro de distribución de drogas. Xa están en marcha os traballos de demolición das partes máis afectadas polo lume do edificio que ardeu este martes na rúa Riestra de Pontevedra. O dispositivo comezou a primeira hora da mañá e foi cando menos chamativo. Un guindastre de grandes dimensións tivo que suspender no aire un colector de obra para recoller os cascallos. A rúa permanece pechada neste punto e os traballos vanse prolongar cando menos ata este venres. Estas imaxes do interior do edificio número 4 da rúa Riestra amosan os estragos que fixeron as lapas na súa estrutura. Toda a zona de baixo cuberta e segundo andar están absolutamente queimados, non queda nada e incluso a parede que une esa bufarda co resto do baixo cuberta está tamén moi afectada, igual que os puntais, os puntóns que vedes aí de madeira. Os traballos diríxense agora a garantir a seguridade na zona, por iso esta mañá comezaron os labores de demolición das partes máis afectadas cun vistoso dispositivo. Un guindastre de grandes dimensións tivo que suspender no aire un colector de obra para recoller os cascallos. Será demoler ese pinche que se ve desde fora, que foi o obxectivo dende un principio, porque o que máis preocupa os técnicos municipais e os bombeiros por si pode caer tanto cara a vía pública como cara ao interior e poder colapsar o resto do edificio. Tamén se quita a parede medianeira que vedes á esquerda porque está moi afectada, ten moitas grietas, está aberta e en calquera momento tamén pode caer, e os puntóns que estaban na baixo cuberta. Tamén se desmontará a cuberta da zona da dereita e probablemente a medianeira, que resultou moi afectada polo incendio, un proceso lento e delicado. Niso están, como sabedes, é un procedimento delicado para evitar que poidan suceder calquera tipo de demolición perigosa que afecte á estrutura ou que poida causar perigo na vía, polo tanto vaise, segundo os criterios técnicos, avanzando nesa dirección. O tempo que se realizan estes traballos irase comprobando a estabilidade do resto da estrutura, co obxectivo de determinar cando será posible acceder ao que queda do inmoble, incluindo os negocios que están nos baixos. Ademais, a concelleira fixo un chamamento á veciñanza para que respecten os valados. Si hai valados é por algo. Entón a xente que dea unha pequena voltiña arredor e non cruce por esa vía, eso en primeiro lugar. Despois, lóxicamente, os inquilinos están pendientes absolutamente en todo momento para saber cando poden entrar para recuperar, ver o que hai, recuperar algo. Xa se lles trasladou que polo momento, pola súa propia seguridade, non poden acceder. En canto a investigación sobre o lume, a Policía Xudicial da Policía Nacional de Pontevedra xa enviou ao xulgado de garda as dilixencias cun informe que cualifica o lume como fortuito. Agora será o xulgado quen determine se hai que seguir investigando o sucedido. Pois precisamente co gallo do incendio deste edificio na rúa Riestra en Pontevedra, a Xunta de Persoal do Concello volve reclamar que se incremente o número de efectivos do Corpo de Bombeiros da cidade. No momento no que se iniciou o lume, de madrugada, había na base 5 persoas, 2 conductores, 2 bombeiros e un mando, equipo que, segundo a Xunta de Persoal, é insuficiente para acometer con garantía e seguridade un incendio. Explican que isto condicionou o desenvolvemento do operativo, que tivo
digo que prioriza o rescate das vítimas os labores de extinción, retrasando a SEDIN, facendo que incremente a intensidade das lapas. Ademais, aínda que recoñecen que a base está equipada con medios materiais suficientes, lamentan que a falta de persoal impediu que se mobilizaran moitos deles. Tamén apuntan que durante o incendio a cidade non contaba con máis bombeiros para poder intervir en caso dun accidente, rescate ou lume noutra zona da cidade. Na actuación da Rúa Riestra, o equipo de bombeiros pontevedrés pediu reforzos a servizos de extinción doutras demarcacións como foron o Salnés e o Morrazo. E seguimos en Pontevedra, pero falando de outros asuntos, porque o Concello recibiu a autorización de Adif que desbloquea a reurbanización de Rosalía de Castro e o novo acceso dende a Avenida de Marín. Segundo o Goberno local, a resolución xa foi comunicada á Deputación de Pontevedra, que agora ten que aprobar o proxecto de actuación. Mentres, o Concello iniciará a tramitación para licitala canto antes. O custo total dos dous proxectos supera os 3,7 millóns de euros. E despois de analizalo e estudalo polos servizos técnicos nos trasladan que non lle ven ningún problema, ningún condicionante que sexa insalvable, nin tan sequera nada que poida dificultar a execución do proxecto que estaba previsto. Polo tanto, felicitámonos por iso, pois porque era unha autorización que nos, preocupaba moito, que estábamos moi pendientes dela e que, polo tanto, xa permite avanzar no procedemento que estaba previsto. O Concello de Ribeira contestará o cuarto requirimento de Portos de Galicia para autorizar a instalación das atraccións das festas no Recheo. Aínda así, dende o Executivo local critican as exixencias do ente autonómico, demandando estudos pormenorizados nunca antes requiridos. Os técnicos do Concello de Ribeira seguen a traballar contra reloxo para contestar o novo requirimento de Portos de Galicia, o cuarto xa para tramitar a autorización das atraccións de feira. Entre os novos informes demandados figuran os planos de localización das atraccións, escenarios ou mesmo os baños, así como un plan alternativo para o funcionamento do porto. Eu quero deixar moi claro tanto a cidadanía como aos membros de Portos que aquí que fai as contestacións son os técnicos municipais que en algún caso levan moitísimos anos, algún preto de 20, facendo este tipo de contestacións e nunca se encontraron nesta situación na que sistemáticamente se van solicitando novidades que ademais nunca se solicitaron a todo agora, é dicir, a colocación de os baños nunca foi unha cousa que lle preocupara o máis mínimo na celebración das festas a Portos de Galicia, o facer un plan alternativo para o funcionamento do Porto de Ribeira nunca se solicitou, ademais entendemos que, vamos a facelo, vamos a presentalo, pero tampouco entendemos que deba ser competencia municipal nin tampouco de algunhas áreas do Concello decir como ten que funcionar alternativamente o Porto de Ribeira, senón que debería ser o propio Portos de Galicia o que valorara esa situación. Dende o Concello darán resposta ás demandas de Portos, malia consideralas excesivas, posto que nunca antes se fixeran tantos requirimentos nin o Concello de Ribeira nin a ningún outro de Galicia. Creo que é unha situación excepcional que se está provocando por un empecinamento. Eso non ten, toda a cidadanía de Ribeira é consciente e creo que incluso da comarca xa, porque o lío está tomando unhas dimensións que moita xente xa se está preguntando que é o que está pasando aquí. Aínda así, confían en obter finalmente a autorización despois de que Portos procederá a modificar algunhas das zonas vermellas, o que supón un pequeno avance de cara á instalación das atraccións no recheo portuario. Ata certo punto, non de todo, fixeron unha modificación das zonas, polo tanto vamos avanzando, ainda que pareza que os requerimentos nos están frenando, polo menos temos certos avances e nós mantemos a esperanza e as ilusións de que, finalmente se acabe autorizando a celebración como viña sendo habitual e podamos facer todo como se fixo sempre, como se fixo toda a vida. E saiban tamén que o Partido Popular na Deputación da Coruña insiste na necesidade de que o Goberno provincial acometa con urxencia o inicio dos traballos para a roza das estradas e viais de titularidade provincial. O voceiro dos populares, Evaristo Ben, aproveitou a súa quenda de rogos e preguntas no último pleno para coñecer o estado no que se atopa o expediente que permite comezar con esta labor que, segundo el, xa debera estar iniciada ao atoparnos en pleno verán e cun estado das vías de titularidade provincial
potencial lamentable. Para os populares este asunto preocupa tamén os concellos, polo que habería que darlle celeridade, xa que a falta de roza das estradas supón un problema de seguridade viaria e tamén incrementa o risco para a propagación dos incendios. Bueno, e a volta da publicidade falamos dos premios Feroz que se van celebrar na cidade de Pontevedra en xaneiro de 2026. Hoxe desvelouse a data exacta, vai ser o día 24. Tamén soubemos quen vai ser a súa primeira presentadora, Samantha Hudson. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. O 24 de xaneiro de 2026 será a nova cita de Pontevedra co máis destacado do audiovisual español. A cidade volverá a vestir de gala para acoller a súa segunda gala dos premios Feroz. O evento foi presentado hoxe en Tenerife e, ademais de facer pública a data, tamén se desvelou quen será a súa primeira presentadora, a artista Samantha Hudson. A alfombra vermella volverá a despregarse no Pazo da Cultura de Pontevedra o vindeiro 24 de xaneiro de 2026 e a data escollida para a celebración da gala dos Premios Feroz, a segunda que acollerá a cidade. A ver, nosotros nos dejamos querer. Totalmente. Nosotros nos encanta que vengan a Pontevedra todo el mundo y si es el audiovisual más. Y yo creo que funcionó muy bien. Nosotros como asociación, que hemos sufrido mucho los premios, sacarlos desde cero, pues el año pasado fue un sueño. O sea, estamos muy contentos. O anuncio foi feito en Tenerife no marco do Festival Lo que Viene, que impulsa a Asociación de Informadores Cinematográficos de España. Tamén se deu a coñecer o nome da súa primeira presentadora, a artista Samantha Hudson. Teremos que agardar aínda un pouco máis para coñecer as outras tres persoas que a acompañarán para guiar a gala. En general el escenario yo creo que es mi hábitat natural y concretamente los Feroz, como con esa cosa gamberra tan canalla, no tan humorística, me viene como anillo al dedo. Sí, me hace mucha ilusión regresar a Pontevedra, espero ver a esas amigas que contaba antes, me contrataron en 2019 cuando era una pobre travesti que empezaba su carrera y pues ojalá me dé tiempo a visitar la ciudad y a dejarme enamorar por esa atmósfera tan romántica que tiene. Bueno, lo de los 4 presentadores nos parece que también le quitas a un solo actor o actriz el peso y luego también se muestra diversidad, ¿no? Empezamos con Samantha Hudson, que es como lo más rompedor, pero tenemos unos presentadores que hablan de outros mundos. O ano pasado a cita reuniu en Pontevedra máis de 1000 convidados para a cerimonia e unhas 1100 persoas de público. Pro 2026 o obxectivo é realizar unha gala aínda mellor. A mí me pareceu impresionante a montaxe e esperemos que haxa bo tempo e que poida asistir máis xente á alfombra vermella, porque a xente fai ilusión. Ese día era un día que amenazaba a choiva, foi complicado, non? Y utilizamos todos los espacios posibles tanto para a propia evento de entrega da gala dentro do recinto feiral como no Pazo de Cultura. Destacou a implicación da cidadanía cos Premios Feroz. Non en van o ano pasado as actividades previas á gala colgaron o cartel de completo. Y luego la relación con la ciudad ha sido extraordinaria, o sea, es que es verdad, o sea, es que hacíamos todos los actos que hacíamos previos, que para nosotros es muy importante porque no queremos dar la sensación de que todo es alfombra roja y ceremonia, porque también hay que contarle a la ciudadanía qué es el cine, cómo se hace el cine, que es muy importante también quitar estereotipos, ¿no? E que lle dá a oportunidade, primeiro, á ciudadanía de entrar en contacto coa cultura de primeiro nivel desde o punto de vista audiovisual do noso país, que é algo que non sempre acontece nunha cidade como Pontevedra e que é un privilexio para nós poder facelo. Fernández Lores destacou a importante axenda na que está mergullada a cidade. En tan só 15 días, Pontevedra celebrou un mundial de multisport. O concerto de Jennifer López estivo presente en Tenerife na presentación dos Feroz 2026 e esta fin de semana acollerá o festival Big Sound.
Bueno, xe foi a presentación oficial da segunda edición dos Premios Feroz que se celebra en Pontevedra, pero a axenda da Delegación Pontevedresa en Tenerife comezou xa onte. Ali, a Asociación de Informadores Cinematográficos de España está a impulsar a sexta edición do festival Lo que viene. Esta foi a primeira parada dos representantes do Concello de Pontevedra. No evento coincidiron co director galego Lois Patiño. O realizador presentou no festival a súa última película, Ariel, unha adaptación da obra de William Shakespeare, A Tempestade. Pistoletazo de salida dos Feroz 2026, que se inicia con este festival de Lo que viene, que ven sendo o cine e as series que van a vir a Pontevedra no 2026, no Feroz 2026, y estamos aquí promocionando Pontevedra con una amplia representación. Además, ahora mismo estoy también participando, que yo tengo una vertiente como artista contemporáneo y en Pontevedra por hacer también, ahora es la Bienal de Arte Contemporáneo allí y tengo una pieza de videoarte allí, entonces sí, que haya a compañía gallega también ayuda mucho, apoya mucho la película. Tras o éxito da súa primeira actuación o pasado ano, Rafael Álvarez el Brujo volve a Ribeira. Será o 18 de outubro cando recale novamente no Auditorio Municipal con El viaje del monstruo fiero. As entradas sairán á venda o vindeiro luns. Aqueles que non puideron ver a Rafael Álvarez el Brujo na súa primeira función en Ribeira o pasado ano terán este outono unha nova oportunidade. O gran mestre das táboas recalará na capital do Barbanza o 18 de outubro coa estrea del Viaje del monstruo fiero. Chámase El viaje del monstruo fiero, é un espectáculo pois que fai homenaxe a todos os intérpretes do século de ouro, vai a facer, non, esa comedia que el fai acompañado de textos de Shakespeare, de Santa Teresa, de Lope de Vega. As entradas poderánse adquirir a partir do vindeiro luns, tanto en liña como na Oficina de Atención Cidadá. As entradas van estar xa dispoñibles para todos e todas o vindeiro luns 14 de xullo. Como sabedes, témolos a disposición en Atención Cidadá do Concello, pero tamén teredes pois para poder collelas de xeito online. Ben, as entradas custarán 20 euros máis gastos de xestión, ou 18 euros para aquelas butacas de baixa visibilidade. Sabedes que na fila 1 ou nos extremos pois a visibilidade non é a mesma e, por tanto, pois decidimos normalmente baixarlle o prezo por elo, non? A actuación del Brujo é tan só un adianto da ampla e variada programación cultural para este outono na que xa traballa o Concello de Ribeira e que se dará a coñecer próximamente. Cambado xa con 2 días para que o Albariño encha as súas rúas. Do 30 de xullo ao 4 de agosto, a vila celebrará a edición número 73 da súa Festa Grande, convertida nun evento multitudinario e un referente cultural e turístico. Haberá concertos, pasarrúas e actividades para todos os públicos, pero o epicentro seguirá sendo o Paseo da Calzada. Ali instalaránse as 42 casetas que acollerán as adegas da de Rías Baixas, coas neveiras cheas, para que os seus viños sexan os verdadeiros protagonistas. Xa coñecemos os detalles que marcarán a 73 edición da Festa do Albariño de Cambados, un evento multitudinario que, segundo explican dende o Concello, supón un gran esforzo organizativo para garantir que transcorre sen sobresaltos. No que estamos tratando de reconducir un pouco a festa a un evento máis cultural e máis no gastronómico e donde a xente participe en eventos organizados e non haxa tanto botellón, que todo transcurra sin incidentes, como tamén ocorreu nos últimos anos, máis alá de pequenos, desde o punto de vista sanitario, pequenos cortes, pero nada que revestir a gravidade. A festa desenvolverase do 30 de xullo ao 4 de agosto. O epicentro volverá a estar no Paseo da Calzada. Aquí instalaránse 42 stands que acollerán os viños de 44 adegas, representando a todas as subzonas da de Rías Baixas. O horario de peche será ás 3 da mañá. Para nosotros es el hito promocional más importante de todo el año y donde hacemos pues una inversión también económica y también de recursos humanos importante. Está todos los departamentos, tanto el departamento técnico como el departamento de promoción llevan ya pues algo más de un mes
trabajando. O Consello Regulador organiza tamén a cata concurso que conta con 60 adegas inscritas na súa 28ª edición e cuxos gañadores coñeceremos o domingo despois do xantar oficial. Tamén o túnel do Viño, unha opción máis profesional para achegarse a de Rías Baixas. Decir que va a ser el túnel más abundante de todos los que llevamos celebrados, esa 14 edición. Actualmente tenemos 73 bodegas apuntadas. Tenemos 181 marcas inscritas. El año pasado tuvimos 177 marcas y 72 bodegas. El vino más antiguo que vamos a tener va a ser una cosecha 2012. En canto á inauguración da festa, será o mércores 30 ao mediodía. Este ano o pregón correrá a cargo do veciño de Cambados, José Manuel Rodríguez Domín. Moi coñecida en Cambados e moi querida e respetada en Cambados, non solamente pola súa implicación docente, non? Durante décadas como mestre de varias xeracións de cambadeses, sino pola súa implicación tamén social, deportiva, cultural e nomeadamente tamén na festa do Albariño. Durante os días de festa porase en marcha un reforzado plan de seguridade ao que se incorporan 2 ambulancias. Os dispositivos de tráfico e limpeza serán semellantes. O plan de tráfico é similar ao de anos pasados, de edicións anteriores. Agradecer a todas as veciñas e todos os veciños pois que entre veciñas e veciños e Concello facemos un esforzo importantísimo para habilitar plazas de estacionamiento. E despois no tema da limpeza, o operativo é similar ao ano pasado. Este ano vamos a reestructurar un poquinho a programación o planning de limpeza para que o luns e o martes despois da festa do Albariño reforzar esos 2 días. A festa do Albariño inclúe unha programación que busca chegar a todos os públicos. Comezará xa o 29 coa actuación da Orquestra Panorama na praza de Fefiñáns. O concerto grande será tamén en Fefiñáns, a cargo dos cantantes de música urbana Davey, Britiago e Jambi. Tamén haberá zona gastronómica con 13 food trucks na zona do paseo. Presentaron na Pobra as festas do Carme do Castelo. A cita coa que inaugura o calendario festeiro esta localidade desenvolverase do 18 ao 20 deste mes de xullo, cun programa completo con propostas para todos os públicos. Un dos pratos fortes do programa será, de novo, o Festival Folk, que chega este ano a súa 9ª edición e que incluirá o concerto de SES. A concelleira de Cultura, Patricia Lojo, acompañada dos membros da Comisión de Festas, foi a encargada de presentar a programación das festas do Carme do Castelo, que se celebrarán do 18 ao 20 deste mes de xullo. A tradicional sardiñada e a foliada do Venres dará paso aos concertos de grupos locais na Praza do Emigrante. Por parte do Concello, pois un pouco decir que colaboramos organizando o Venres 18 de xullo e o que fixemos este ano nas festas pois é incluir a grupos locais, porque pensamos que é moi importante que os grupos da Pobra pois teñan un espacio nas festas do seu pobo, non? E neste caso vamos a ter a Brumeijo, que son daqui da Pobra, e despois vamos ter a Sabela King and the Heartbreakers, que son do Concello de Boiro, e despois os venres de Pincheiros e venres de Nazareno tamén terán cabida, como xa dixen, os grupiños locais. Un dos pratos fortes do programa será o sábado 19, co Festival Folk na Praza Alcalde II Durán, que chega este ano a súa 9ª edición e que terá a cantante SES como cabeza de cartel. A 20:45, como anuncian antes, empeza o Festival Folk, cas pandereteiras de arrancadeira, seguidamente sigue a media área e remata con SES o que é o Festival Folk. SES é unha cantautora galega que atrae xuventú e xente maior, pega bastante forte, aunque agora non está no seu punto alá arriba de todo, pero é unha boa opción que eliximos e pensamos que vai ser bo para o povo porque contamos que veña moita xente. Xa o último día, o domingo 20, terá lugar un dos actos máis solemnes e destacados, como é a tradicional procesión que se celebrará tras a misa na honra da Virxe do Carme na igrexa de Santiago do Deán, prevista para as 7 da tarde. É moi importantísimo para nós o que é a misa na honra da Virxe do Carmen na igrexa parroquial de Santiago do Deán, e a continuación tenemos procesión hasta o Pantalán, que para embarcar nos barcos contaremos con 3 catamaráns, un que pon o Concello e 2 que pon a Asociación das Festas e os veciños da Pobra para ir á procesión a acompañar a Virgen polo mar.
Máis de 500 peregrinos rememorarán este domingo a ruta xacobea da Traslatio, a orixe de todos os camiños de Santiago. Partirán esta 39ª edición dende o Clube Náutico de Boiro. 10 anos despois, Boiro volverá a ser sede da conmemoración da Traslatio Mar de Arousa e Ulla, que celebra este domingo a súa 39ª edición. O acto institucional dará comezo ás 4 da tarde no Club Náutico Marina de Cabo de Cruz, donde partirán 2 catamaráns. A saída está prevista para as 4:30 da tarde, ainda que o acto institucional será ás 4 da tarde. A recepción e a benvida a todos os representantes, tanto institucionais como as persoas que acompañan nas diferentes barcos que van a facer o camiño. Serán preto de 400 peregrinos os que partan dende Boiro, os que se sumarán en plena travesía outros 150 a bordo dunha embarcación procedente de Vilagarcía. A súa chegada a Padrón, os asistentes desplazaránse ata a igrexa parroquial para visitar o Pedrón. En torno ás 17 horas uniránse, en principio, o barco da localidade de Vilagarcía de Arousa, con outros aproximadamente 150 peregrinos náuticos, e temos previsto arribar á localidade de Padrón e Pontecesures en torno ás 18 horas. Cales van a ser os actos en Padrón Pontecesures? Bueno, pois haberá unha benvida por parte dos alcaldes de Pontecesures e de Padrón, haberá unha bendición dos barcos e posteriormente trasladarémonos, como xa foi tradicional, non o ano pasado por cuestións logísticas do porto de Padrón, pero si noutras edicións, trasladarémonos á iglesia parroquial de Santiago en Padrón, onde visitaremos o Pedrón, que, como saben vostede, é un elemento simbólico moi importante da ruta da Traslatio, pois nada máis e nada menos que o ara romana, onde a tradición e as lendas din que se amarrou a barca apostólica no século I despois de Cristo. Con esta conmemoración, a Asociación Ruta Mar de Arousa e Ulla, na que se integran 18 concellos da Coruña e Pontevedra, mantén vivo o camiño primixenio que reside na orixe de todas as rutas xacobeas, rememorando a Traslatio dos restos do apóstolo Santiago dende a localidade palestina de Jafa ata Compostela. Forma parte do noso pasado e creo que é algo que hai que potenciar porque, bueno, todas son ventaxas, non? A nivel turístico, a nivel económico e, bueno, e como di Javier, a orixe, non? Sin esta Traslatio, pois non existiría nin Santiago, nin moitas cousas da que estamos disfrutando no día a día, non? Outes acollerá os días 1, 2 e 3 de agosto a primeira edición do Máster Nacional de Futbolín. O torneo está organizado pola Asociación Arriola e nela agardase unha participación dunhas 130 parellas chegadas dende diferentes municipios de Galicia e tamén do resto de España. Esta mañá presentábase no Concello de Outes a primeira edición do Máster Nacional de Futbolín. O torneo, organizado pola Asociación Arriola en colaboración co Concello, desenvolverase no Pabillón Polideportivo Municipal os días 1, 2 e 3 de agosto. Eses días a localidade converterase no epicentro deste deporte tradicional a nivel nacional, xa que se agarda unha participación superior ás 100 parellas. Trátase, como se dixen, do primeiro máster de futbolín Arriola de Outes, e, desde logo, que ven a aportar un complemento extra á magnífica oferta de eventos lúdicos deportivos que xa ten o noso Concello a través dos diferentes asociacións e clubes deportivos que dispoñemos no tecido asociativo do noso Concello. E contamos que o máster trae a Outes nos vindeiros 1, 2 e 3 de agosto aos amantes, como non pode ser de outro xeito, aos amantes do futbolín desde todos os rincóns do territorio, tanto autonómico como nacional. Xa a xente que xoga no club estáse formando, estamos levando todo a profesionalizar o futbolín na nosa contorna. E para iso, bueno, os másters son moi importantes porque unha vez que pasa o máster creas unha repercusión moi grande na zona e aumentan o número de xogadores, crecerá moito o club. No torneo no que se repartirán uns 10.000 euros en premios entre os 8 primeiros clasificados de cada categoría. Distribuiránse en 3 modalidades: parado, combinada e movimento, tanto masculina como feminina. Van ser 3 modalidades distintas: combinado, parado e movimento. Aparte van a ser 3 categorías: élite, primeira, segunda. Aparte vai haber femenino. Dende o Concello incidiron na importancia deste campeonato, que nace coa idea de continuidade. A partir do mes de outubro entendemos, a través da Arriola, do Club de Futbolín,
que se van a empezar a dar clases, como hai clases de fútbol, de tenis de mesa, pois tamén vai haber a partir do mes de outubro, entendemos, as clases de futbolín. Para máis información ou inscricións no torneo, as persoas interesadas poderán dirixirse ao teléfono 698 15 94 23 ou ben a través das redes sociais da Riola Futbolín. Dende a organización quixeron agradecer tamén a axuda do Concello e tamén das numerosas empresas e casas comerciais que colaboran co torneo, xa que sen a súa axuda sería imposible poder leválo adiante. E aberto o prazo para participar na 21ª carreira nocturna Concello de Vilagarcía. Vaise celebrar o sábado 2 de agosto a partir das 9 da noite. Disputaránse as categorías sub-6 ata sub-16, é dicir, cunha cota gratuita e en categoría absoluta cun custo simbólico de 5 euros por deportista. O percorrido da Pobra é o mesmo que o doutros anos. A saída é dende a Praza da Segunda República, seguindo por Avenida Ribero de Aguilar ata a rotonda que baixa os peiraos de pasaxeiros. Unha vez alí, os corredores continuarán dirección Vilaxoán pola beira do mar ata a rotonda que dá acceso ao porto, onde xirarán para volver pola avenida de Valle Inclán ata onde se coloca o mercado. Ali farán un pequeno treito cara a Praza de Abastos por García Camaño para volver sair por Alexandre Bóveda e continuar en dirección á Avenida da Mariña ata a meta na praza de onde partiron. Os adultos farán un percorrido de 10.000 metros, o que sería unhas 3 voltas a este circuito, mentres que as categorías infantís farán percorridos máis curtos de entre 1.800 e 100 metros. Os interesados poden formalizar a súa inscripción ata o día 29 deste mes. Espérase que haxa unha participación aproximada de 400 participantes, 400, 500, que un pouco os números que se están tendo nos últimos anos. Bueno, unha carreira que para nós é importante, trae xente a Vilagarcía, que despois se queda a cenar aquí en Vilagarcía, que xa ven antes, cando veñen os rapaces, xa veñen antes, están ese sábado pola tarde disfrutando da cidade. Bueno, ademais vaise a compaxinar, que xa sucedeu ano pasado, o domingo pola mañán vais a facer a travesía do Porto de Vilagarcía, que se vai a facer domingo pola mañán. Bueno, nos comentaban que xa se fixo ano pasado, nos comentaba xente que, bueno, que incluso xente, por exemplo, que fai triatlón, que fai as súas disciplinas, que xa ven, fai a carreira nocturna ese sábado pola noite e que despois xa se queda a dormir para poder facer a travesía. E así rematamos, pero de contado xa saben, aquí en Canal Rías Baixas o programa Orixe e Calidade do sector vitivinícola. A información continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, como sempre. Graciñas por estaren aí.